Total, poco hay que decir. Poco hay que decir. Consumatum est. Fueron, sé que, las penúltimas palabras de Cristo. O las derradeiras, no sé. Vaya por diante, ante todo, que nos imos apoyar con nuestro voto las dos iniciativas que se debaten conjuntamente en este momento. O consumatum es non é só para Novo Galiza Banco, é sobre todo para algo moito máis importante, e ese consumatum es xa aconteceu hai certo tempo, para unhas entidades financeiras de economía social, non capitalistas, non de sociedades por accións, creadas no seo da cidadanía máis probe hai máis dun cento de anos, na liña do que defendía, por exemplo, Díaz de Rábago, nos seus sete tomos del crédito agrícola, o amigo de Brañas, desa fundación que tanto lle gusta ao PP, ainda que nega sistemáticamente o seu pensamento, e que, polo tanto, foron liquidadas, asasinadas, para convertirlas precisamente en patrimonio do plutocracia financiera. Ímolo apoyar estas dúas iniciativas porque tamén queremos contribuir a defender polo menos o que se trenta defender agora. Pero non me queda máis remedio que despois, sobre todo, da bochornosa intervención do presidente da Xunta na sesión de control, que, francamente, eu coidei que xa se esgotara a miña capacidade de asombro e abraio, pero non. Sempre capaz de superarse a si mesmo. Non é propio, non ningún presidente dun goberno galego, aínda que só fose por respeto á dignidade dos cidadáns, debería arrastrarse a rentes do chan como unha lesma que ademais deixa un regueiro de bisgo sobre a erva. Esas cousas non se deben facer. Hai unha dignidade no cargo que, aínda que non sexa por un mesmo, é por aqueles que votaron para que gobernasen para eles, e polo menos que non nos insultasen, non incendesen a súa inteligencia. Dende a Cámara de Representantes, convertida xa non nunha Cámara de Gas Virtual, senón, como dixen unha vez hai pouco tempo, no equivalente da Casa dos Mortos descrita por Dostoyevsky nunha famosa novela de cando estivo en Siberia, só que aquí sin neve. E digo que eso, despois de eso, a min viña a mente o título dun libro éticamente moi fermoso, unha especie de memorias de reflexión retrospectiva, escrito e publicado xa hai, pois non sei, máis de 20 anos, por don Carlos Mella, o que fora vicepresidente económico do primeiro goberno da Xunta de Galicia. E o título do libro era Vicepresidente para Asuntos Económicos, vicepresidente segundo, Seica. Gracias por... Bueno, é igual, do primeiro do segundo. Por favor, non me interrumpan, non? Claro, non é relevante, non creo eu ben. O título é Non somos inocentes, non? E aquí parece que non hai ningún culpable, nunca. A culpa dos cidadanes, claro, por idiotas, o pobo sempre se equivoca. Ademais, para que? Se se movilizan, pois hai que voltarles aos gorilas, hai que reformar o Código Penal, hai que meterles as multas que non se as meten aos estafadores. E se non se movilizan, pois moi ben, porque entón convirtense en súbditos. Pero algúns, cando dixen non somos inocentes, autoinclúome, aínda que o que en sí fun discrepante. Eu digo porque o noso grupo non participou en absoluto en todo o proceso absolutamente nefasto de xestión da crise das caixas, é porque eu mesmo, no outono do ano 2009, cando comezou o asunto, escribín e publiquei unha serie de artigos dende o 15 de outubro ao 13 de dezembro de 2009 sobre o problema das caixas, onde
analicei e fixei posición sobre o problema. E fun relelos estes días. Había moito tempo que non le botaba unha llada en riba. Por certo, publicados no extinto Galicia Hoxe, o único xornal en galego asasinado por esganamento pola política cultural galeguista da Xunta do señor Núñez, alá polo ano 2011. Nesa serie, eu preguntábame se o Enguedello das Caixas era un caso de fusión ou fisión, utilizando un humor que se cadra non ten sentido nun panorama tan tráxico como o que vivimos, non? Porque, decía eu, a fisión implica un cambio de estado da materia, a fisión atinxe a súa estrutura nuclear, a fusión muda un corpo sólido nun fluido líquido, a fisión desintegra os seus átomos, a fusión require enerxía calórica, a fisión enxendra, transforma materia en enerxía. Non é por presumir, porque non sei física, nada máis que o que aprendera no bacharelato, que daquela estudiase bastante. Pero sí que é un proceso de fisión o que se fixo, porque atinxiu e desintegrou a estrutura mesma da materia, a natureza e a índole das caixas. O que estaba en xogo era a desintegración da estrutura nuclear do peculiar modelo de entidades financeiras que aínda son as caixas populares de aforros. E o que estaba en xogo era que o que non se fixo por ninguén foi defender a permanencia desa índole das institucións financeiras de economía social, que ademais eran o único instrumento do que dispuña para unha política financiera conforme ao Estatuto de Galicia en competencias exclusivas, a Xunta e o Parlamento de Galicia para gobernar. E pasouse absolutamente diso. Entrouse nunha trécola que era a fusión non resolvía nada. Non podía resolver nada. Porque o problema viña de que a desnaturalización do tipo de operacións que fixeran as caixas, porque os gobernos sucesivos da Xunta de Galicia, dende a reforma da lei, que foi a lei de 1985, aprobada en 1986, despois de someterse aos dictados de sentencias anticonstitucionais do Tribunal Constitucional en 1988, que obrigou a rebaixar absolutamente o control e as competencias do goberno galego sobre as caixas fixadas na lei de 85, non fixo absolutamente nada para controlar que non se metesen en aventuras impropias das entidades e absolutamente fraudulentas. Por eso hai unha comisión de investigación e por eso hai personas que vien de estar no trullo por a súa responsabilidade. Pero non só personas dirigentes das caixas, sino personas dirigentes políticos de todo este período. Remate, por favor, señor Beiras. Remate xa prácticamente. Pois moitas gracias. No, remate xa. Díxeme vostede que me iba a dar 7 minutos e faltan 43 minutos. 7.43 leva, 7.45 neste momento. Moitas gracias, señor Beiras. Moitas gracias, porque xa veixo que aquí o que importa é acabar cantando. No, o que importa é o regulamento do tempo. Moitas gracias, señor Beiras. Dentro de pouco terei que vir así. Bueno, non fai tanto frío xa. Moitas gracias. De poñerme así. Gracias, señor Beiras. Veña, xa terminou o seu tempo. Vale. Isto que queren, que vienes fazer numeritos? Pois aparte de fazer numeritos... Señor Beira, xa rematou o seu tempo. Son culpables. Xa rematou o seu tempo, señor Beira. Moitas gracias. Son absolutamente culpables deste atraco á cidadanía. Dic, a ustedes importa moito, interese... Señor Beiras, por favor, xa rematou o tempo, señor Beiras. Abandone a tribuna, señor Beiras. Serán exportados por cidadanía.